No último debate do Estado da Nación Galega, decía o presidente Feixó que demandaba propostas concretas. Cando escoitaba ese debate, viñase á cabeza precisamente esta ILP que presenta hoxe a Confederación Intersindical Galega a respecto do sector eléctrico en Galiza. E o que facemos, efectivamente, o que imos facer ou intentar, é unha proposta concreta. Galiza, no longo do tempo, foi especializando na xeración de electricidade moitas veces dun xeito forzoso, mano militar. Parte importante significativa do noso país foi adicado á produción eléctrica. Iso leva-nos a que, efectivamente, hoxe Galiza ten unha gran potencia instalada, é productora neta excedentaria ano tras ano. A última referencia publicada, Galiza exporta o 40% da electricidade que produce, mas pola contra iso non ten ningún beneficio para o país máis alá dos postos de traballo directos que crea, non? En iso se centra a ILP que presenta a CIGA. En primeiro lugar, demandar ou solicitar unha presenza pública da Xunta de Galiza, do Goberno Galego, da Administración Pública Galega no sector eléctrico. Hai modelos en Europa, hai modelos no Estado que se poden empregar. Tamén, é porque unha singularidade que ten tamén no seu país, a capacidade de producción con enerxía renovables. Somos unha potencia eólica, somos unha potencia hidráulica, non é porque sí, é porque temos condicións específicas para iso. Por poso un exemplo, porque o tempo é limitado e finito, un aeroxerador instalado na Galiza pode funcionar perfeitamente por enriba das 3.000 horas ano. Cando un aeroxerador instalado noutros puntos do Estado, na meseta, funciona en 2.500, 2.200, 2.300 horas ao ano. Iso para pôr en valor a nosa capacidade que atemos en enerxía renovable, tamén en fotovoltaica. Mesmo curiosamente, algúns dos expertos mundiais en enerxía fotovoltaica é galego ou galega. Pola contra, non se emprega para este país. Galiza, unha das cuestións que o definen como nación, das súas singularidades, é a súa dispersión poboacional. Se se apostase pola enerxía renovables, pola fotovoltaica, polo autoconsumo, Galiza teria outra gran capacidade de producir e seria moi acaída para a nosa dispersión poboacional, para forrar custos de distribución e problemas de transporte. Porén, a legislación estatal actual limita ou penaliza económicamente o autoconsumo. Mas tamén hai que dizer que o esgotado os carbóns autóctonos galegos, o lignito pardo galego, tanto en Meirama como nas Pontes, Galiza é deficitaria en materia prima. Somos unha potencia transformadora, pero tamén é certo que somos deficitarios en materia prima. Iso debía obrigarnos a ser responsável no uso da enerxía. Nesta ILP demandase que se fagan avances concretos nos aforros e eficiencia enerxética, que, por exemplo, no campo da administración pública, queda ainda moito que camiñar. Tamén solicitamos, como non pensase outro xeito, a inclusión de Galiza no plano estatal do carbón. Galiza tivo dúas concas mineiras que foron explotadas intensivamente, porén, o plano do carbón actual 2013-2018, asinado polo Ministerio de Industria, polo Goberno do Estado e os sindicatos españóis, excluye taxativamente a Galiza dos beneficios do plano do carbón. Cousa que se beneficia a outras comunidades autónomas, as 5 comunidades autónomas que teñen carbón, que teñen menos competidores para repartir os cartos en infraestructuras e en axudas empresariais. É a primeira vez que se dá e ten un efecto totalmente negativo. Galiza conta con determinadas industrias que son electrointensivas no uso de electricidade. En concreto, están os compañeros arriba, Alcoa, Celsa, Megasa, Ferroatlántica, e estas compañías e outras vense hoxe sometidas a un invento do Goberno de Madrid, que é realizar todos os anos unha subasta sobre o precio de enerxía. Industrias deste volume económico,
desta xeración de emprego vitais nalgúna comarca do país, que teña todos os anos que someterse a unha sorte de ruleta rusa para saber que vai pasar o ano seguinte, é un auténtico disparate. Isto non pasa en ningún sitio de Europa. As tarifas industriais deben ser coñecidas, predecíveis, con baremos de movimentos coñecidos, como pasa noutros sitios. Non podemos esperar ano a ano a ver que pasa con esa industria, porque, además, iso retrae os investimentos para actualizar e modernizar esas industrias. Ninguén inviste se non ten perspectiva máis alá dun ano. Por iso demandamos tamén unha tarifa industrial predecible. Por certo, dicer que as tarifas eléctricas do Estado son das máis caras de Europa. Por moitos motivos, hoxe non temos tempo disso, non é obxecto desta ILP, pero son das máis caras de Europa, o cal é un elemento totalmente negativo para o asentamento industrial e a competitividade. Pero se a ILP ten dous aspectos que son fulcrais, un é a solicitude de unha tarifa eléctrica galega e outra é medidas específicas contra a pobreza energética. Decía antes que Galicia é excedentaria ano tras ano na xeración de electricidade. Ainda que sexamos deficitarios en materias primas, somos unha das transformadores polas condicións que temos, de vento, de auga, de ser as centrais térmicas que son na práctica costeiras, non a logística de traer carbón de fora é totalmente posible, superable, xa está facendo, non temos, como teñen no interior, en outras comarcas do interior do Estado, centrais térmicas que ali non se pode levar carbón de fora, aquí podes ter de fora perfectamente, non? Pero que compoñen os recibos eléctricos? Que compón unha tarifa eléctrica? Básicamente, dous conceptos. Un é o propio mercado eléctrico, o pulo eléctrico, que é unha sorte de subasta diaria de cada hora do día, dicir que hoxe o precio medio no mercado é de 50 euros megavatio. Non vamos a entrar nese aspecto, porque é un aspecto, un mercado peculiar, que a nós non nos gusta, pero tampouco non é obxecto deste debate. O que sí nos parece que é importante é outro concepto, as peaxes eléctricas, que é onde decide o goberno do Estado. É a parte política da tarifa eléctrica. Decir que as peaxes dun ano normal son aproximadamente 3 orzamentos da Xunta de Galiza. Aproximadamente en torno aos 25.000 millóns de euros, en cifras redondas. Que van nesas peaxes? Que é onde se pode intervir políticamente? Que van nesas peaxes? Moitas cuestións. Por exemplo, o transporte de enerxía. A enerxía non trae no transporte, perdese e a pagamos todos solidariamente. Hai algún concello do rural galego que produce máis electricidade que toda a comunidade autónoma de Madrid, que triplica, en cifras redondas, a poboación galega. Levar electricidade de Galiza a Madrid, digo Madrid porque é un exemplo paradigmático, podíamos poñer outra, hai máis comunidades deficitarias e algunha delas moi industrializada. Se fica que as perdas no transporte as pagamos todos e todas solidariamente. Os galegos e galegas tamén, solidariamente. Pero nas peaxes hai máis conceptos de solidaridade interterritorial. Os custos enerxéticos extrapeninsulares, Baleares, Canarias, Ceuta, Melilla, son moi caros pola súa condición de sistemas eléctricos sellados. O que fai o sistema a través das peaxes é que todos pagamos, e todos e todas, pagamos solidariamente a extra peninsularidade. Nun ano normal, 1.800 millóns de euros. Somos solidarios con Canarias, Baleares, Ceuta e Melilla. 1.800 millóns de euros. Eu sempre digo, cando falo de electricidade, que todo mundo vai algunha semana a súa vida a Canarias. Bueno, pois saiba que leva a luz pagada. Xa foi pagando ao longo dos anos. Pero siguen existindo conceptos de axuda interterritorial. Parece que hai un diputado do PP que non foi nunca a Canarias, pois cando poida que vaya. Pero hai outros aspectos de axuda de solidaridade interterritorial. Axuda ao carbón español, carísimo, non competitivo no marco eléctrico actual. 500 millóns de euros. E hai axudas a determinadas tecnologías, aos ciclos combinados de gas, que fixeronse unhas chadelas e apenas produce. E baixo o concepto de prima de capacidade de reserva, o sistema aboalle cada ano 500 millóns de euros.
y un concepto que remató el año pasado, en octubre de 2015, que veníamos pagando a lo largo de los años, a moratoria nuclear. Cinco centrales, cinco grupos nucleares que no llegaron a hacerse nunca en el Estado, que no llegaron nunca a hacerse, algún de ellos tuvo obra civil, pero algún otro, solo fue movimiento de tierras, pagóse a lo largo de los años 5.700 millones de euros. Por algún movimiento de tierras pagamos más de 1.000 millones de euros, vía tarifa eléctrica, vía recibo. En este escenario tan hipersolidario, con territorios, con tecnologías, con empresas, no hay lugar a pedir una bonificación, una minoración a las peajes, aquellos territorios que forzosamente se especializaron en la generación eléctrica y no tenemos ningún beneficio, que hasta por romper no tenemos ninguna empresa radicada en Galicia. Nos, a CIGA, no nega solidaridad, pero también di retorno para el país. Por eso demandamos una minoración a las peajes del 30%, como país que somos excedentario en la producción de electricidad. Además, veremos, en la segunda quenda, ahora no da tiempo, ver cómo la tarifa única en el Estado es una falsidad. Es una falsidad. No se rompe nada porque nos teníamos una bonificación del 30%. Y un segundo aspecto, para nos, fulcral también, la iniciativa legislativa popular es la pobreza energética, medidas contra la pobreza energética. Hoy, en la situación total de precariedad, pobreza generalizada, el concepto de pobreza energética es un concepto coloquial, intuitivo. Todos y todas falamos de pobreza energética cuando alguien no puede pagar el recibo de luz o el recibo de gas. Lo que pretende a CIGA en esta iniciativa es definir en términos concretos qué es pobreza energética. Más al lado coloquial. Pobreza energética para nos es cuando una unidad familiar tiene que destinar más del 10% de sus ingresos para pagar los recibos de luz o de gas. Es que no consigue mantener a su vivienda entre 18 y 21 grados. No es un concepto que inventase Ochoa CIGA. Está en la legislación inglesa. Estaba en un proyecto de ley aprobado por el Parlamento catalán. Y lo que pedimos es que cuando haya una unidad familiar en esa situación que destina más del 10% de los gastos de sus ingresos a luz y gas y no consigue mantener vivienda entre 18 y 21 grados, que sea la administración pública quien se haga cargo de los recibos energéticos. Ya sé que hay bonos sociales, incluso tickets energéticos, incluso hay un bono social aprobado por el Gobierno del Estado que no tiene en consideración cuestiones de ingresos económicos. Cualquiera diputado y diputada de este Parlamento que sea familia numerosa, por el simple efecto de ser familia numerosa, tiene derecho a bono social, porque no tiene cuestiones económicas en ese concepto. Pero nos no proponemos ni un tique ni un bono, proponemos un derecho. No pasarmos de esmola, de caridad. Le pago la factura por dos meses y luego ya dejo de pagar. Ya no. Esto es un derecho, como educación y sanidad. O alguien hoy, en los tiempos que corren, cree que se puede tener una vivienda en Galicia sin calefacción o sin luz. ¿Qué calidad de vida es? Tendrá que negociar la administración pública, efectivamente, con las empresas suministradoras, como pasa en otros territorios, pero como derecho, no como esmola ni como tema puntual. Entonces, Galicia, o que no podemos tener estas contradicciones como país de sermos excedentarios, producción a fuerza, ocupación de terreos, desaparición de poblaciones, dedicado al país a producir electricidad, y más, ningún beneficio para nosotros. Ningún. A nuestra industria tiene que tener unas garantías, a nuestra población tiene que tener una bonificación, no podemos permitir situaciones de pobreza energética en Galicia. Vaya rematando, por favor. Voy rematando, señor presidente. Y esto, en definitiva, lo que presenta hoy aquí la Confederación Internacional Galega, que espera y desea que tenga el apoyo de todos los grupos parlamentarios. De momento, más nada, muchas gracias.